Cando se celebraba o 300 anos da morte de Miguel de Cervantes, entonces moitas prazas en España lle puxeron o nombre de Praza de Cervantes. Aquí hai de todo. Whisky do maravilla. Aguardiente estupendo, o estómago, todo. Que máis queres, logo? Non é igual un 600 que un Ferrari. Pois este é algo parecido, este é como unha obra de arte. Inclusive hai pisos aquí, este está nese precio, pero hai pisos aquí de 1.200.000 euros. A fervenza da cultura de Santiago está na Praza de Cervantes, porque eso olisquéase. Ola, saúdos dende a Praza de Cervantes en Santiago de Compostela, coñecida no século XII como foro, porque era lugar de reunión. Aquí tamén o pregoneiro facía os seus anuncios municipais. O concello estaba nese edificio barroco durante 2 séculos, nada menos. Aquí tamén se facían os temidos autos de fe durante a Inquisición, pero ao mesmo tempo era lugar onde estaban os comercios de alimentación da zona. Por iso, durante moitísimo tempo, chamouse a Praza do Campo. Estos son datos históricos, pero o que queremos ver é como se cruzan as vidas da xente que vive aquí, da que traballa aquí, ou dos que simplemente están de paso. Hola, bos días. Son Greta, son a nova dona do Agarimo, ubicado en plena Praza Cervantes. Estamos aquí desde as 7:30 da mañán para dar cafés hasta as 2 da mañán para a primeira copa da noite. Eu aquí empecé sendo clienta. Viña a tomar as miñas cañas, as miñas hamburguesas, gustaba moito o local por ser moi acolledor. E desde o día 1 deste mes son a nova propietaria, xunto con miña compañeira Susana. Entonces, bueno, nos acabamos tendo unha relación moi próxima co cliente porque son todos os días, desde a primeira hora, desde o café, desde o mediodía o viño, logo servimos as copas, entonces queiras ou non, sempre acabas tendo unha relación moi cercana co cliente. Estas cousas non se contan, pero si o meu actual mozo, digamos que coñecino aquí. A primeira hora Cervantes é un bule-bule de camións. O horario permitido polo Concello para o repartimento de mercancías é moi restrictivo, así que os repartidores teñen que afanarse para facer o seu traballo nesas estreitas marxes. Hola, bo día. Pode contarnos un pouco como é a ruta de reparto aquí en Cervantes? Bueno, pues é un pouco complicada ás veces porque hai pouco sitio para aparcar e tal, pero hai que facelo como se poida. Aquí podes aparcar todos os días desde as 7 da mañán hasta as 10:30. Os xoves pola tarde de 4 a 6:30. Existen plazas que están pensadas como los salones en las casas antiguas para recibir visitas y celebrar las fiestas. Este no es el caso de la Plaza de Cervantes. Este es un cruce de caminos, por eso es un lugar un tanto más irregular, que siempre ha sido un centro de la ciudad. Está en el eje comercial principal entre Algalia y el Preguntoiro. Por eso mismo es un lugar de paso. Hay más vida. Aquí no hay tantos turistas como en la Quintana o el Obradoiro. A pesar de eso, a pesar de que no es una plaza tan monumental, no hay una arquitectura que asombre tanto, aunque tenga monumentos relevantes, esta plaza no deja de ser 2 veces patrimonio de la humanidad. Porque es patrimonio en tanto que parte del casco histórico de Santiago, pero es que en el año 93 el Camino de Santiago fue declarado Patrimonio de la Humanidad específicamente. Y el Camino de Santiago atraviesa por aquí. Viene por la calle de las Casas Reales y baja por la Azabachería. E o que non falta aquí son peregrinos. Incluso teñen tendas para eles sós. Pues vine de Erasmus hace 3 años y me enamoré de Galicia y de Santiago. Hay mucha gente, mucho movimiento, entonces no es siempre lo mismo. Y aquí vendemos de todo, no vendemos solo recuerdos, hay también camisetas, hay armas de colección, hay muchos juguetes de colección, figuritas. Entonces, no solo peregrinos tienen que venir aquí. Los comercios de alrededor conocemos los nombres y hablamos de vez en cuando. Nos ayudamos. Entonces, sí, es una buena plaza. Imos pedirlle a un hostaleiro da zona que nos faga de anfitrión. José Luis leva décadas ao fronte de Casa Manolo. No ano 2000 fixemos un traslado do antigo restaurante para este local.
para intentar enfocalo moito máis moderno, máis cómodo, que nos fose máis fácil de traballar. Agora temos que ir a esta praza e acabar de facer os encargos, xa ve moita mercancía, pero nos queda algunha cousa por facer. Que tal? Dasmos o día? Sí. Te tocó en el 58, o sea que después me mandas a alguien por la cesta. Tens razón, que acabo de... Tocounos a cesta do Nadal. Sí. Fixos un sorteo, foi nos tocar a cesta do Nadal. Non é para dar envexa, pero tocou. Como vedes aquí onde está todo o mundo. Hoxe somos días de comprar marisco fresco, así que vamos a por él. Non xa lle compramos estos, pero a nai... A nai de él. A nai de él. A nai xubiloso ano pasado. A ver, preséntanoslo. No, agora non. Ahora non, ahora Chocolate non. non é dos que relean. Canto é tama, tonto. Non pasa nada. Además, venche a última hora. A ver, que tienes por aí? Que te sobra por aí? Venga, dámelo. Ya está. Sin problema. Hai non máis problemático. Hai non máis rácanos. É un dos postos máis conocidos de marisco da Praza. De almexa, ostra e tal. Porque eles teñen os propios viveiros en Carril. Ás 5 da mañá sonou o despertador, maldita sea. Ahora chegaremos ás 3:30. Marcharemos para lá. Iso depende da plaza. Se hai xente, aguantamos. Con José Luis vámonos ben. Porque el ven á plaza, xa sabe o que quere, non ten problema, el todo lle parece ben. Deixalo un día, oi, que non me chapartei. De vez en cuando nos cuenta chistes verdes. Es un pillín de carallo. Que nos conta él, Ahora quiere quedar ben. Que nos conta él con carallán. Mira a ti. Hola, bons días. Que tal? Non tamén como vos. Ai. Un cliente moi fácil de despachar porque sabemos o que quere. Bo e nada máis. Eu xa son o responsable de darlle a mercancía. Eles teñen a ventaxa de que están aquí na Praza de Cervantes, están a 50 metros, e a mellor cousa que hai é levar o produto ao día, que non hai conservación posible dos embutidos. Non hai volta que dar. Con José Luis e a súa filla volveremos á noite. Agora, imos recibir uns consellos de moda. Hola. Hola, que tal? Como estás? No, eu son Eva e son a xerente desta tenda cerquiña aquí da Praza de Cervantes que se chama Matrioska. Bueno, pois eu teño un comercio dedicado un pouco ao tema de complementos e de roupa para rapazas, non? Para rapazas que se quieran vestir un pouco distintas, diferentes. Esta aventura comenzou fai 2 anos e medio atrás, máis ou menos, comenzou un pouco por as ganas de facer algo distinto, de montar un negocio aquí distinto na zona bella aquí de Santiago, moi preto da zona de, bueno, a Praza de Cervantes, entre a Praza de Abastos tamén. Por exemplo, na praza teño a Mari, a miña fruteira, teño a miña florista, que sei, bueno, é unha relación moi, jova, de día a día, non? Entón, elas entran, petan na porta, neniña, queres un tarro de mel? Neniña, queres unha ristra de allos? Entón, claro, eso é gracioso, non? A xente que te atopas no día a día, pois son veciños, son clientes xa fidelizados, non? Que os ves xa como, pois máis en plan amigos, sabes, que en vez de clientes realmente. Ao final, somos os que damos vida o que é o núcleo, non? O casco antigo. Entón, nós, bueno, por eso estamos contentos, pero vigilantes, ¿no? O Cepeda é abaixo. Aí aquí abaixo. Non é raro que pregunten por Cepeda, un ultramarinos de referencia que ten unha clientela moi fiel. Moitos veñen ex profeso para buscar cousiñas que só se poden atopar aquí. De pequeno, no ano 59, empecé aquí. Deixei de estudiar. Estaba meu pai, fomos a xermás, nadie quiso quedar aquí. Eu, pois, empecé xa estudiaba, xa lle axudaba meu pai. Aquí o que ten é que é un pouco sacrificado, claro, non tens vacacións. Bueno, pero esperemos colleras pronto, xa para desquitarnos de todo. Hai cantos anos que non ten vacacións? 53, pero nada máis que unha operación que levei aquí de unha pedra de vexiga e tal, foi 15 días. Pero iso non son vacacións. Non, iso non son vacacións. Pero depois xa recordades o que sobra, non? A min hai cousas que hai aquí que non hai en outro lado.
por eso os veño a buscar. Sí, sobre todo isto, xa te digo. Sí. Isto a granel, todo. Almendras moles. Anda para os callos, para todo. No momento, moles no momento. O pimento. Os garbanzos son castellanos, non son... Claro. Non quero desfichar a nada. Non debía de sacar o aparcamiento de unha... limitalo, así, a unha hora. Eso é unha barbaridade. E digo ya a calquera. É unha barbaridade porque que tempo che dá para aparcar unha hora? Pasa a plaza un pouco, ou ves a un sitio comercial, non. Agora danlle todas as facilidades aos grandes, claro, teñen vos aparcamentos. Eso sí que me perdone, pero é moi malo para o comercio de aquí, da zona monumental. Aparte de que, bueno, cambia un pouco a vida, ahora hai comercio en todas partes tamén, non lle boto toda a culpa a iso, Eu daqui gustame todo, o que pasa que é o que lle estuvo dicindo, nós vivimos lonxe daqui, Nós vivimos lonxe, nós vivimos unha parroquia fora de Santiago. Para aparcar esta señora ten que quedar un marido. Xa moitas veces xa non veño porque, pero eu pemento dos chourizos e vou onde sea, ando que sea, pero os levo daqui, Hombre, todo o que ten, a mercancía todo o que ten. Eu tiño 5 anos e se viña aquí con miña mai. E teño 71 anos. En que si esta casa xa é paterna, amigo. Isto xa é o jefe, xa non digamos, é un santo. Ese é un santo. Aquí hai de todo. Whisky do maravilla. Aguardiente estupendo, para o estómago. Que máis queres, loco? Pero con 7 anos non mercaba iso. No, pero marcaba a miña nai. Non sabes, que daquela o aguardiente era bo, así duraban tanto tempo. Hoxe veño comprar o Jaldres, torrón do milluriño, porque total era un ano, azafrán, é o que se tercie. Do Ultramarinos, a Casa do Lado, ocupada pola mesma familia dende hai máis de medio século. Actualmente, un dos netos do propietario orixinal ten aquí o seu despacho de abogados. Que tal, Lola? Hola, Santiago. Que tal? Que tal? Esta casa antes era da miña avoa, xa cando eu era un rapacico aí de 7 anos xa viña por aquí, paraba, que estudiaba aí arriba no Colegio La Salle, e de sempre a familia miña estivo vinculada con esta praza. As cousas cambiaron, xa non é como era antes aquí incluso cando eu era rapaz había mercado, había feria, ora todo iso se fai na Praza de Abastos, e incluso antes de que estivera a fonte de Cervantes, aquí se facían as execucións en Santiago de Compostela, era o patíbulo, o garrote, estaba aquí onde está antes a fonte, chamase Cervantes, creo que foi a finales do século XIX, cando se celebraba o 300 anos da morte de Miguel de Cervantes, entonces moitas prazas en España lle puxeron o nombre de Praza de Cervantes. Por aquí este es el salón de la casa, tiene buenas vistas, se ve ahí la iglesia de San Bieito do Campo, e aquí era cando os lembrábamos antes, cando era cativo, aquí era nesta mesa, eu estaba con miña avoa, sempre nesta mesa que aún sigue existindo, tal cual estaba. Estos de aquí son mis padres, e a miña avoa e o busto que hai ali, debaixo daquele espello, e estos de aquí son os meus avós, en unha foto máis... En unha foto máis tal, son estos os meus avós. Estarían orgullosos desde o momento en que intentamos sempre non cambiar nada, máis ou menos deixalo sempre como estaba. No, pero hai cousas que non se venden porque isto sí que é unha parte, hai veces as casas din que é parte da vida dun, entonces esta aquí sí que é realmente parte da vida dun, e xa meus avós non a vendiron, miña nai non o fixo, malo sería que os fillos a vendéramos, non creo que sea así. Pero algúns sí que queren vender. Hola, bo día. Que tal? Imos ver un piso de luxo. Exactamente, un piso de lujo e de capricho, e de moito traballo. Pois está restaurado, como 5 anos de restauración, todo mirando os detalles, o que vemos as vigas de castaño, todas feitas sin nudos, o que son os puntos, despois o que ten é moitas ventanas para que haxa moita luz, que damos a sensación que estamos nun ático, pero con moita luz, non é agobiante. Despois aquí o que é insonizado total, non hai, estamos na Plaza Cervantes, pero non hai ningún tipo de ruido, porque está totalmente aislado. Ten un dormitorio amplio, que pode ter aquí como unha salita, e despois o que ten é moita luz. Temos as ventanas que de aquí poderíamos ver o que é a parte da Alameda, o que é a parte da Catedral.
Pois estamos falando sobre este sobre os 500.000 euros. A xente que lle gusta como unha obra de arte é un pouco mirando, non é igual un 600 que un Ferrari. Pois este é algo parecido, este é como unha obra de arte. Inclusive hai pisos aquí, este está nese precio, pero hai pisos aquí de 1.200.000 euros. Pois xa vedes que é un piso un pouco con encanto, que as calidades que ten, eu creo que co que é un piso que non é caro, que é un piso que está no seu precio. Como é un nivel de alto, pois estamos na Plaza Cervantes, unha das máis caras que hai. É unha zona histórica que non se consigue sempre, é unha das mellores plazas de Santiago. Bueno, pois a ver se a vindeira vez vimos como invitados ao comprador. Pois a ver, vamos a esperar que hai fe de que eso sea, senón, pois aguantamos, que non pasa nada. É hora de comer, pero imos a un sitio distinto, porque Cervantes tamén acolle menús diferentes. Hola, buenas. Contanos, cantos anos aquí na Plaza de Cervantes? El local con elefante, ano e pico. E logo fixemos a preinauguración fai 5 meses, a nova. Cambiamos a carta, novos xente traballando, empleados e todo. Cal é a diferencia do elefante con respecto a outros comercios da zona? Nós tratamos máis o vegetariano, que é exclusivamente familiar, plan copas despois de cenar, toda esta zona é carnívoro, desde a plaza hasta a catedral. É o que faltaba na praciña esta. O que é 95% da carta é vegetariano, pero ao final van comendo pouco a pouco. Ahora justo allí xa vegetariano, proban de todo, o noso cuscús con verduras, falafel. Claro, a xente maior tens que darlle pouco a pouco conocer a nova comida. Pues, ¿Oído, cocina? Bueno, vengo aquí casi sea mi segunda casa, vengo casi todos los días y bueno, soy amiga de ellos y la verdad es que se está muy bien. La comida está muy rica y luego me encanta que mezclan carne con vegetariano. Y bueno, yo sí soy más de comer vegetariano, pero por ejemplo mi novio no, entonces ya no hay conflicto. Sí, bueno, yo tengo una empresa de tasación de arte y antigüedades y Carmiña me permite tener aquí una vitrina donde tengo algunas de las piezas que vendemos en la web. ¿Puedo preguntaros cuál es vuestro plato favorito de los que habéis probado aquí? Sí, claro. Para mí en especial me gusta mucho el queso de cabra con puré de frambuesa y rúcula. También una tapa de hummus es muy rica. ¿Luego como Cervantes también influye? Sí, influye porque podemos llegar caminando, podemos pasear tranquilamente después de comer y podemos estar sin preocupaciones comiendo. E os veciños? Hai xente noviña nesta praza tan bella. Hola, Ainhoa, ¿podemos subir? Gracias. Hai canto tempo que vives en Cervantes? 2 mesiños. Nada máis? Nada máis. Bueno, podemos ver a casa? Sí, claro, pois todo. Eu buscaba algo, puse un anuncio no Facebook, convoquei a todo o mundo para que me dixeran se había algo así en Santiago. Ninguén contestou, todo o mundo dicía que era moi difícil. Atopei a unha amiga da infancia que había 20 anos que non había e de repente díxeme que marchaba para Lisboa, que deixaba o seu taller e tal, e dixenlle, vale, pois ensínamo, e mira, ao final acabei aquí. Moito pintar, quitar cousas, limpar moitísimo, non? Eso, adecuar cada espacio o que necesitábamos, bueno, aí estamos, ainda non rematamos, ainda quedan... Podemos ver onde pasan as fotografías? Sí, claro, como non. É aquí a ladiña. Esto, neste cuadro. A actividade principal que fago son retratos, aínda que tamén fago outro tipo de fotografía. Pero, bueno, aquí é un espacio que para min é moi cómodo, onde a xente se sente a gusto. Os colegas andan por aí sempre, e sempre andan a timbrar e demais. Eso é boísimo porque sempre hai ambiente, non? A fervenza da cultura de Santiago está na Praza de Cervantes, porque eso olisquease. Anoitece, pero aquí hai vida. A librería Couceiro organiza actividades de todo tipo. Hoxe temos unha presentación. Home, unha das actividades que facemos ten moito que ver ca plaza. Os sábados de todo o ano, se non chove, saímos fora e sacamos os libros á rúa. O de salir á rúa tamén para traer a xente. É unha zona de paso moi importante aquí en Santiago, a Praza de Cervantes, e atraer a xente que está fora, traela adentro, saber que estamos aquí, saber o que temos, polo tipo de local que temos en plantas,
moita xente só pensa que é unha planta e non o resto das outras 4 que temos, entón sacamos material do resto das plantas para que a xente saiba o que temos e que veña dentro. A presentación en que planta vai ser? En principio na segunda, onde as facemos sempre. Moi ben. Xa está todo preparado, entón? Todo preparado. A xente xa está aquí? A xente, como podedes ver, está chegando, só falta que chegue o autor. Santiago xa de por sí é unha xolliña e, por tanto, ter calquera excusa para facer algo referente á cultura aquí xa é unha gozada. Facelo nesta librería, ademais, que é preciosa, pois máis todavía, e estando como está, pois efectivamente nun recuncho tan adorable como é esta praza e, bueno, todos os seus arredores, pois, desde logo, é tamén como a guindiña do pastel. Da man da Asociación de Traxe Galego, volvemos con o noso anfitrión, José Luis, que xa ten preparada a súa cena. Habitualmente a asociación temos as nosas actividades dentro do casco histórico. Entón buscamos un lugar cómodo, bonito e barato. Exageradamente, porque, bueno, nos poñen uns platos que nin que estuviéramos mortos de fame. Demasiado e moi ben de precio. E moi ben preparado todo, ademais, Ahora mismiño vamos a poñer a todos os segundos en 10 minutos como moito. Cando tes un local grande, parte tamén non é solamente traballar, senón organizar. Hai que saber encaixar todas as pezas para que todo funcione ben. Home, isto é da miña familia. Entón, son daqui de toda a vida. O Manolo era meu avó, así que eu nacín na Rúa Traviesa e ahora vivimos xusto aí al ladiño, así que... Pero ás veces, sobre todo, unha destas noites que non chove ou que fai bo tempo, sales en Brán e sales un pouco a praza ao pechar, miras ao teu redor e daste conta onde estás, que a veces olvídalo, e daste conta de que estás no mellor sitio no que podías estar, polo menos para mí. Esta noche, hasta que cante el gallo. Aquí no hay límite de hora, esto es hasta que el cuerpo aguante, así ya tú sabes. Salud que haya, que belleza sobra. Dale, muchachos. Como vedes, a Praza de Cervantes non para de noite. Hai xente porque hai moitos locais nocturnos. De feito, nun deles imos ver agora como se improvisa unha foliada. Pero tamén hai outros nos que podemos inspirarnos. Só inspirarnos.